Noutros asuntos, todos os anos ocorre o mesmo. Rematou o Nadal e enchimos a mesa, a neveira e o bandullo, pero tamén o lixo. O 10% da comida destas festas rematou no caldeiro do Ciscaio. Estas datas son unha época especialmente propicia pro desperdicio alimentario, que é xa un problema económico, social e medioambiental global. De feito, só en España tíranse ao ano 1.100 millóns de kilos de alimentos. O dato asusta porque as familias están malgastando moitos recursos. 6 de cada 10 persoas recoñecen mercar comida de máis porque prefiren que sobre antes que falte. Pensamos que non vai chegar. Cantos somos? 7, compramos pa 11. É así. Sempre foi así e así seguirá sendo, eh? Esa tendencia ao exceso faise máis evidente durante a época do Nadal, con celebracións sinaladas que nos reúnen á mesa. Más o menos el 55% admite desperdiciar comida durante las fiestas, ¿no? O sea, esto es casi 8 de cada 10 que asegura tirar hasta el 10% de la comida. Ou o que é o mesmo, tiramos ao lixo ao redor de 30 euros por persoa, case o 45% do que desperdiciamos son doces. Los dichosos turrones, los batatines, todas esas cosas que de luego no se comen. Los dulces y quizá los segundos platos, que ya tenemos tantos entrantes y tantos primeros que llega el segundo y no podemos comer más, la verdad. Son datos dun estudo elaborado pola plataforma Too Good To Go, do que tamén se tira algunha conclusión positiva. 9 de cada 10 persoas aseguran que procuran aproveitar as sobras. Se se fai cocido, xa sabedes, roupa vella. Se sobran langostinos, que non é o caso porque os langostinos son caros, pois hago un salpicón para outro día. Se fan croquetas de moitas cousas, en fin, se aproveita o día seguinte se come, e se hai que comelo o terceiro día tamén se come. Al final es como una fecha de excesos también, no solo de la comida, sino de un poco de consumismo, y creo que tenemos que ser un poco más conscientes. Accións conscientes e responsables para reducir o desperdicio alimentario. A cifra asusta. Só en España acaban no lixo 1.100 millóns de kilos de comida cada ano.